Ola, nós somos Maos Innovación Social, ele é Óscar e eu son María e somos unha cooperativa que nos dedicamos á xestión e difusión do patrimonio cultural, sobre todo no ámbito do patrimonio inmaterial. Entre os nosos servizos destaca a etnografía, a xestión cultural e a comunicación e produción de contidos. Para nós ser cooperativa é ser nós mesmas, traballar en equipo, co mesmo nivel de compromiso, onde o principal somos as persoas, co obxectivo de traballar para mellorar como grupo. Tamén ser cooperativa permitimos, por exemplo, superar etapas difíciles, sei que as persoas que formamos somos nai e pai, con pouca distancia entre nós, e para nós os valores cooperativos forman parte da visión dun modelo de sociedade, un modelo que defendemos desde o persoal e desde o laboral. Levamos en activo 5 anos e nestes 5 anos colaboramos en diferentes proxectos como a da Memoria das Mulleres do Concello de Pontevedra, que é un proxecto que trata de recuperar a memoria das mulleres. E neste proxecto traballamos na investigación sobre as traballadoras do Concello e tamén levamos a páxina web, que é do grisovioleta.gal. Tamén traballamos para a Xunta para a Consellería de Medio Ambiente no proxecto de inventariado e posta en valor do patrimonio da Reserva da Biosfera Transfronteiriza Xeres Xurés e colaboramos tamén no Festival Rosalía da Deputación da Coruña e tamén participamos nalgúnas das edicións do Café da Memoria do Museo do Pobo Galego. Outros exemplos de traballos que fixemos, por exemplo, foi para o Concello de Teo no asesoramento e formación sobre as cidades amigas da infancia e tamén elaboramos e guiamos paseos literarios e culturais para o Concello de Santiago de Compostela. Despois temos outras iniciativas propias da cooperativa, por exemplo, na nosa web temos unha área de recursos onde se poden encontrar, por exemplo, acabamos de facer agora o mapa das nosas Atlántidas, mapa das cidades asombradas de Galiza, unha cronoloxía do Día das Letras Galegas, tamén temos unha sección de recursos de lingua para o galego. E os documentarios de mulleres galegas tamén. E unha lista de documentarios sobre mulleres galegas. Pero nada, se nos queredes coñecer un poquinho máis, visitádenos en maus.gal. Así mesmo. Vale. Chao.